Igual que en campañas anteriores, vamos a dar comienzo con la operación Kilo, que consiste en la recogida de alimentos básicos no perecederos para repartir y distribuir entre la gente necesitada a lo largo del año 2012. El lema de este año es "Xuntos Podemos". Y dará comienzo la operación Kilo desde el 9 de diciembre al 9 de enero. En los lugares donde se depositarán las cajas, que serán de color azul, azul, que hay otras cajas por ahí que no son, están recogiendo alimentos y no son de Cáritas. Las de Cáritas son de color azul con el cartelito de Cáritas. Y estarán depositadas en el supermercado Familia, Día, Freud, Gadis, Chedas, Alimentación La Santiaguesa, Mucha, Sofía, Villa Brasil, Collazo, Alimentación Luciano y la Taberna Uzande. Ahí estarán depositadas las cajas para recoger los alimentos. Aparte de esto, también colaboran los colegios, las parroquias y centros oficiales como el Ayuntamiento, Protección Civil y Estrada Digital. Y vosotros, los medios. Pues, vamos a ver. El año pasado se recogieron aproximadamente 3.500 kilos. En este momento llevamos entregados alrededor de 6.000. Con esto quiero decir que la gente, si puede, que arrime un poquito más el hombro, a ver si sobrepasamos la cantidad del año pasado. Si la rebasamos un poquito. Por lo menos igualarla. Poñer unhas caixas que eu entendo perfectamente que outros lugares temos que axudar, pero que primeiro será o noso. Ahora mismo temos moitísima xente, non de fora, sino de aquí, galegos, xente xoven que se quedou sin o traballo, que eran camareras, que eran chicas xóvenes con nenos que nos están vindo, pero moitísimo, moitísimo, moitísimo por alimentos. Porque moita xente pensa que só temos marroquís, que só damos alimentos marroquís, só alimentamos a dúas familias marroquís. E o resto, todo o resto xente xoven da Estrada. O resto, hasta 100 familias son de aquí. 100 familias, xente xoven, 100 familias que maior, ahora mismo é moita xente xoven, temos moitísima xente. 100 familias que si poñedes un medio de 4 miembros, xa vos podedes, xa a conta o que vos dá. É que este ano nos deu algo impensable. O ano pasado, pois, o mellor había familias que levaban alimentos unha vez ao mes, outros cada 15 días. Pero é que agora, esas que quedaron tirados na cuneta, que non teñen prestación de ninguna clase, teñen que vir todas as semanas. Porque ao mellor teñen unha pensión mínima, pero non lle dá ni para pagar a luz e o gas. O cual, teñen que vir todas as semanas. Por eso puxemos o de que xuntos podemos. Por separado non vamos a ningún lado. É que este ano, de verdade, as familias xóvenes, mas son familias moi xóvenes, de rapazas de 22, 23, 25 anos, con nenos de 2 anos. É que é algo que nunca, jamás, jamás nos pasou aquí. Este ano nos está pasando que nos desborda. E ao final son nenos. 100 aproximadamente. Quizás pasáramos xa. Quizá o rebasemos, pero bueno, por encima de 100. Unha vez ao mes nos pasaron a ver cada semana. De roupa máis, de roupa máis. De xa non falamos de roupa, pero falamos de Estamos falando de alimentos, que é o que nos costa, porque a roupa, gracias a Dios, temos. A Estrada nos está dando moitísima, todo o mundo coopera en ropero, pero alimentos como nos teñamos nós non nos damos a cabo, por moito que eu poña 30 ou 50 euros. O Banco de Alimentos nútrese a base desta operación Kilo, a base de que despois durante o ano temos que irnos a comprar, porque temos aí uns socios que pagan unhas cuotas, e aparte hai outras personas anónimas na iglesia que, bueno, aparte da iglesia hai outras personas anónimas que van ao super, compran e mandan os alimentos para cá. E outras personas que veñen cada semana ou cada 15 días cas súas bolsiñas por aquí. Que nos traen alimentos. Temos de Silleda algunha familia. Si, de Cuntis tamén algunha. Pero bueno, de De Vila de Cruces, de Negreira. Justito, sábelo ti mellor, como ti non digas. De Pontevedra. Que viene gente de muchos sitios. De Pontevedra tamén. De Pontevedra capital. Ven un matrimonio con tres nenos que o máis vello ten 6 anos. Hombre, cando outros anos repartías con 3.000 kilos, 3.500, aguantabas o ano, este ano con 6.000. Non temos nada. A día Está a de hoxe. despensa vacía. Pues mira, el año pasado en ayudas de Barrio de la Maza, por ejemplo, me parece que pedimos 10 y este año pedimos sobre 35. Que es un dinero puntual. Que manda. Sí, puxeron ayer outras caixas que non, para que a xente non as confunda cas nosas. As nosas son de color azul e van levar estos carteles encima. Porque esas outras que puxeron son de, supoño que será algún ONG que hai por aí que está recollendo alimentos para outros sitios. Para outro sitio. Para outro sitio que non é a Estrada. Ofrecémosche un universo de posibilidades. Pero só un punto de encontro. A Estrada. Centro Comercial Aberto.